Santa Mariña, Guitiriz. Neste último recorrido por investigar as fosas comuns en Galiza, nos diriximos a Guitiriz, pola Nacional Sexta, hacia Santa Mariña. Na marxen esquerda da igrexa ubícase outra fosa común. 8 cadáveres foron enterrados na terra xunto á parede da igrexa. A 2 deles leváronos os seus familiares a Ferrol, a Coruña, polo que quedan 6 restos mortais, enterrados baixo a césped, do cemiterio, á espera de ser exhumados. Este lugar será o punto final do memorial que se celebrou o 18 de xuño de 2011, en homenaxe a todos os asasinados polo fascismo na Guerra Civil Española e posguerra, e que se celebra todos os anos nas mesmas datas. Se realizan varias entrevistas a testemunhas, no mesmo lugar donde están enterrados os 6 restos mortais. Os entrevistados son Antonio Rivera Porto, de 74 anos de idade, testemunha. Jaime Vázquez Vila, de 84 anos de idade, testemunha. Alfonso Blanco Torrado, de 61 anos de idade, párroco do lugar, testemunhos anónimos e particulares. María do Carmen Roca Vázquez, de 82 anos de idade, testemunha. As 8 persoas asasinadas entre xullo e agosto de 1936 foron asasinadas na Braña do Marco, que separa o límite entre Lugo e a Coruña, un paraxe semiplano que é un humedal. Isto é debido a que o río Mandeo encontrase moi cerca e as súas augas por vía subterránea filtranse varios metros arredor da paraxe, creando humedales simples e de escasa profundidade con gran vexetación. Os asasinatos cometíanse en 2 zonas cercadas entre sí, unha pertence a Lugo, a outra a Coruña, estando separadas únicamente estas por unha arboleda central. A cercanía da parroquia de Santa Mariña de Lagostelle propiciou que os asasinados foran levados a dita parroquia para a súa inhumación ilegal, sin referencia alguna nin datos concisos sobre o enterramento e os inhumados, polo que siguen sendo desaparecidos. María del Carmen Roca Vázquez, no seu testemunho, os investigadores da ARDF, comunica o seguinte. Sendo nena e acompañada de seu pai, víronse obrigados a esconderse, xa que se acercaba unha patrulla de 4 gardas civís, escoltando a 4 carretas impulsadas por cabalerías, as cales, cada unha delas, transportaba 2 cadáveres, que ían atados polas mans aos fungueiros, paus a modo de suxección que portaban as carretas, e que se resbalaban das súas articulacións caendo ao chan debido aos baches do camiño, polo salvaxe do traxecto a recorrer, tendo os gardas civís que recollelos e volvelos a colocar nos pequenos carros, facendo un total de 8 víctimas asasinadas na Braña do Marco e sendo levados ao atrio do cemiterio de Santa Mariña de Lagostelle. O día seguinte houve un enterramento cunha concentración de persoas ao mismo masivo, con xentes e familiares supostamente de procedencia do Ferrol, xa que a maioría dos asasinados eran traballadores que estaban provisionalmente traballando por esa zoa. Descoñécese que familiares e persoas asistiron ao soterramento imprevisto, xa que non existe referencia algunha a elo, nin tampouco placas, nomes ou outros detalles que facilitasen a identificación. Unhos traballos de arreglos e creación de nichos fai uns anos sacou á luz un dos restos mortais, mostrando un chaleco como prenda, tal e como nos testificou a testemunha Antonio Rivera Porto, quen descubriu o resto mortai e o chaleco no ano 1951 e que puideron ser executados en outubro de 1939. As obras foron paralizadas na zoa mencioada anteriormente polo párroco, mandando este recubrir de novo coa mesma terra os restos mortais. É ben sabido en toda a zoa polos conveciños, incluído o actual párroco de zona, Alfonso Blanco Torrado, do cal temos testemunho e declaración de todo o que aconteceu
nesa parroquia, cos asasinados. Que dous cadáveres foron trasladados ao Ferrol por algún familiar, polo que debería haber na fosa común seis restos mortais máis por exhumar, sin identificación alguna. Tanto o párroco como os conveciños do lugar, en Acción Popular, desexan exhumar os restos mortais que nesa parroquia se encontran, nunha fosa común, correndo o risco de seren posibles obras sacados da terra que non lles pertence e perderse para sempre a súa identidade e a posibilidade de recuperación por parte dos seus familiares. Os familiares destos restos mortais descoñecen con toda seguridade que seu parente, irmán, avó, tío, encontrase en dita fosa común, polo que tras a exhumación dos restos mortais se realizarían probas de ADN aos mesmos e publicidade suficiente para a localización de familiares e posterior entrega a estos dos seus seres queridos, sendo inhumados provisionalmente nun nicho da mesma parroquia, pero con autoridade legal e non seguir soterrados en inhumación ilegal, tal e como se encontran actualmente.